Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Vinergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergy, un só producto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Éxito de participación no túnel do Viño celebrado en Valencia para presentar a Nada 2023 de Rías Baixas. Un día intenso para reencontrarse co sector profesional valenciano no que participaron 67 marcas da Nada 2023 pertencentes a 44 adegas. A resposta non puido ser mellor porque por ali pasaron 400 prescritores que querían probar en primeira persoa a nova Nada, así como as diferentes tipoloxías de viños de Rías Baixas, para deste xeito coñecer o traballo que se está realizando na actualidade nesta denominación de orixe galega. Estes viños atlánticos non deixaron indiferentes aos participantes, que además puideron ter contacto coas adegas de Rías Baixas que até alí se desplazaron, así como con persoal do propio Consello Regulador. Valencia é un dos mercados relevantes para os viños de Rías Baixas, polo que esta é unha visita necesaria e imprescindible. Así o din os datos do último informe da consultora Nielsen IQ, que recollen que a denominación de orixe Rías Baixas situouse como a segunda DO de España en valor de vendas de viño branco con denominación de orixe nas canles de alimentación e hostalería, manténdose como a terceira no caso de volume de vendas. Se ampliamos estes datos ao segmento de viño con denominación de orixe, Rías Baixas ocupa o cuarto lugar no top 10 de DOs de España en cota de valor e o oitavo en volume de vendas. No mercado nacional, o noroeste de España, Galicia, Asturias e León é a zona de vendas por excelencia pros viños Rías Baixas, aínda que o informe da consultora Nielsen IQ sitúa en segundo lugar a área leste, no que están incluídas a Comunidade Valenciana, Murcia e Albacete. O Pleno do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas cualificou esta nada 2023 como moi boa. O viño verificado desta nada na denominación de orixe suma un total de 15.681.000 litros, a data do 31 de maio deste ano, unha cifra que representa o 51,20% do total do viño elaborado da colleita. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. Dé un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. Máis de medio cento de profesionais do sector do viño da comarca do Salnés tiveron oportunidade de analizar o actual escenario do mundo vitivinícola cunha das súas primeiras figuras. Ata a adega Martín Codax desprazouse Ferran Centelles, antigo sumiller de El Bulli e unha das persoas máis prestixiosas na actualidade do sector vitivinícola español. Se trata de hacer un punto de situación, si una de las regiones que está triunfando en España y en el mundo es Rías Baixas, a nivel de estilo de vinos, de prestigio, de valor que se le da al vino de aquí, pero sí que también hay ciertas amenazas o puntos que quizás se puedan mejorar. De todo esto hablaremos hoy, ¿no? De las singularidades del albariño, de la zona, de las subzonas y sobre todo de cómo mejorar y ser aún más competitivos. No marco deste encontro organizado por CaixaBank, o experto non agochou a súa admiración pola denominación de orixe Rías Baixas. Para Centelles, a evolución da DO é meteórica, ata converterse nunha icona. Lo que se ha vivido en Rías Baixas se ha vivido en pocas partes ¿no? de España y del mundo. Un boom a nivel de calidad, un boom a nivel de prestigio, lo digo desde el corazón. Y la verdad que pienso en regiones que hayan, ¿no? podido tener esta evolución y Rías Baixas es la primera, es espectacular, ¿no? el valor y el precio que se está pagando por sus vinos. Así que son noticias felices, ¿no? y son noticias positivas. Evidentemente siempre hay, ¿no? pues, un lugar para la mejora y lugar todavía para aumentar el prestigio, pero hombre, dentro de lo que es la geografía, pues, nuestra, Rías Baixas es ya un icono. Segundo Ferran Centelles, no éxito de Rías Baixas conflúen numerosos factores que conseguiron lanzar os seus viños ata as cartas dos mellores restaurantes do mundo. Lo de Rías Baixas es un milagro. Sí. Ojalá supiéramos por qué ha pasado y por qué estamos donde estamos para poder replicarlo en otras zonas. Pero hay parte de social, de calidad de vino, de estilo de vino, un poco también de movimiento de vino y de sumillería aquí en Galicia y acompañado también de los productos que tenéis, que ha hecho que todos estos factores se junten y en Rías Baixas haya terminado por explosionar, explotar en el mejor de los sentidos. Actualmente no hay cartas de grandes restaurantes, ninguno de dos, tres, una estrella Michelin o grandes restaurantes que no tengan Rías Baixas en la carta. Es muy significativo, porque son vinos que nuestros clientes nos lo piden y están dispuestos a pagar por ellos. Así que tendrías que estar, bueno, supongo que lo estáis y lo sabéis y estáis muy felices del posicionamiento que habéis conseguido. Na súa faceta como sumiller, Centelles destaca a versatilidade dos viños de Rías Baixas á hora de maridar con diferentes elaboracións, unha das súas fortalezas que explica en parte a súa popularidade. Los Rías Baixas son vinos de perfil fresco, salino, fluido, aromático, floral. Son vinos de perfume y frescor, más que de paladar y rigidez y untuosidad, ¿no? Entonces, esto les permite tener una versatilidad gastronómica muy, muy elevada. Yo creo que incluso el maridaje aún se puede sofisticar más. No se trata solo de que vaya con pescados y mariscos, sino cómo se elaboran, ¿no? estos pescados, estos mariscos o otros productos para poder crear sinergias y maridajes de máximo nivel, ¿no? Así que Rías Baixas está, como decía, en todas las cartas, en las cartas de mejores vinos y es trabajo también de estudiar, de comprender, ahora que la ciencia del maridaje pues va avanzando, en qué momentos, ¿no? y en qué situaciones del menú o de la experiencia gastronómica puede brillar más. En canto ao traballo que está a facer o Consello Regulador, este experto ve clave a aposta por desbotar a imaxe do albariño como viño do ano. Rías Baixas leva tempo traballando para dar a coñecer a capacidade de garda das súas elaboracións, permitindo así que os viños se expresen moito máis despois dun tempo na botella. No hay ningún gran vino en el mundo, ni uno, no sé pensar en ninguno, que sea joven y para beber en el año. El tiempo hace que en la botella se creen una serie de aromas, de fragancias, de complejidad incluso en el paladar que ningún vino joven consigue. En consecuencia, o hacemos vinos con un potencial de envejecimiento que se puedan guardar, ¿no? Y que tú esperes, ¿no? Los tengas en la bodega, digo, para ver cuándo abro, a ver si aguanto un poco, que se abra, que esté más expresivo. Esto es lo mejor que le podría pasar a Rías Baixas y al vino de Rías Baixas. Los grandes blancos, Alemania, Borgoña, Burdeos, California, los grandes blancos del mundo son todos vinos de guarda. Entonces, para un sommelier, para alguien del sector, es muy difícil pensar en gran vino si no se puede guardar. Por tanto, creo que, ¿no?, los esfuerzos del Consejo de las Rías Baixas para explicar, porque ya lo hemos probado, yo he abierto botellas de albariño de 10 años que estaban fabulosas, ¿no? Nos falta solo que algún restaurante empiece a tener verticales y diferentes añadas y crear este mundillo que dotará de valor, porque el producto está, en el producto se puede hacer, falta hacerlo en las mentes, pues, de los productores y de los sommeliers. Do que non dubida Centelles é da relevancia dos Rías Baixas no escenario actual do viño. De feito, coincide con outros expertos á hora de sinalar o albariño como un dos grandes brancos do mundo. El albariño es uno de los grandes vinos del mundo, no tengo ninguna duda. ¿Cómo se mide eso? Pues no sé, podríamos medirlo. Por ejemplo, Albariño es uno de los vinos referentes del curso de vinos más importantes del mundo, que se estudia en 500 escuelas alrededor del mundo y Albariño sale, no, solo, no sale en otras variedades de España. Eso es muy significativo, que desde China, desde Japón a Colombia, estudian el Albariño como vino icónico en estas grandes escuelas que están por todo el mundo, ya es un referente y es una forma de mirarlo que puedes decir: "Oye, pues sí, pues ya hemos conseguido estar ahí", por ejemplo, entre muchas otras cosas, como cartas de restaurantes de New York, de tres estrellas Michelin, o sea, el posicionamiento está ahí y es verdad y es real. Falamos do importante crecemento da denominación de orixe dende o seu nacemento, tamén das súas fortalezas, pero de agora en diante Rías Baixas se enfronta a un reto quizáis máis complicado: manterse e seguir medrando. Ferran Centelles non dubida a hora de marcar a DO un dos obxectivos que non debe perder de vista: conseguir que o albariño se identifique ao completo con Rías Baixas. El gran reto del albariño es pasar a ser Rías Baixas. Es el gran reto, porque albariño como variedad de uva es una variedad que todo el mundo puede plantar. Y cada vez hay más albariños en diferentes países, en Uruguay, en Nueva Zelanda, en Burdeos, ¿no? Entonces, el albariño es algo que es nacido aquí, local, casi autóctono, podríamos decir, de Rías Baixas, pero no es propio, ¿no? Lo que sí que es inevitable, pues, son los granitos, es el territorio, es el estilo salino que tienen los vinos y eso sí que es inigualable. Entonces, trabajar en el posicionamiento de Rías Baixas y de algún modo, no sé cómo se puede hacer, pero de algún modo que se vendan Rías Baixas, que cuando tú vas a un restaurante digas: "Quiero un Rías Baixas y no quiero un albariño", que es lo que nos pasa, ¿no? A mí me piden más albariño que Rías Baixas, ¿no? Entonces este es el gran reto para que lo que realmente tenga valor sea la zona. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. A Feira do Viño do Rosal prepárase para celebrar a súa 32ª edición con numerosas actividades para todos os públicos e con máis horas de duración. Do 12 ao 14 de xullo, a Praza do Calvario converterase no epicentro dunha celebración que combinará enoloxía, música, actividades familiares, exposicións e moita diversión. Nesta edición, a feira abrirá as súas portas o venres 12 de xullo, cun acto inaugural que se celebrará ao mediodía na renovada Praza do Calvario e que dará o tiro de saída a 3 días de intensa celebración. Neste acto contarase coa participación de Nani Matos, actor, director, guionista e músico guardés. Entre as actividades programadas e baixo inscripción atópanse o escape room sobre o sector do viño, a cata de viños do Rosal dirixida pola sumiller Marina Cruces ou a actividade didáctica para nenos e nenas baseada no libro recentemente presentado Entre viños e viñas do Rosal, conducida por Xosé Tomás. Ademais, o domingo realizarase unha ruta guiada polos muiños do Folón e do Picón e pola tarde ofrecerase un espectáculo de maxia e globoflexia. O evento, que este ano conta co prestixioso Fernando Gurrucharri como pregoeiro, é un encontro de recoñecemento do esforzo de todas aquelas persoas que diariamente traballan nun sector importante, tanto en termos sociais como culturais e económicos pro Rosal. Tamén é un importante encontro social con diferentes actividades culturais tradicionais e de convivencia veciñal. Trátase, por tanto, dunha aposta en común da calidade do produto do Rosal. Nesta edición participarán as nove adegas que conforman a Confraría dos Cavaqueiros do Viño do Rosal, garantindo unha ampla representación da riqueza vitivinícola da comarca. Como novidade, haberá autobuses circulares polo Rosal, ademais dos habituais autobuses que conectan con outras localidades da comarca, facilitando así o acceso, seguridade e participación de todos. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nós entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Do 19 ao 21 de xullo, Meaño acollerá a súa 23ª Festa do Viño. Unha vintena de adegas participarán desta cita ofrecendo diferentes elaboracións. Cada unha delas terá un stand individual dentro da carpa da festa que se instalará na praza do Concello. O día grande da festa será o domingo. A xornada comezará co desfile de autoridades, adegueiros e confrarías irmás da Meañesa, a Confraria de Gastronomía e Viños Corazón do Salnés. As convidadas que chegarán de Francia, do norte de España. De seguido nomearánse os novos cabaleiros e damas nun acto que dirixirán os mozos de Arousa. Despois celebrarase a lectura do pregón, que este ano corre a cargo do mariñense Manuel Villanueva de Castro, directivo do grupo Mediaset. En canto ao tradicional irmandamento, este ano a Confraría de Gastronomía e Viños Corazón do Salnés estreitará lazos coa Confraría de Toro da localidade francesa de Cibourg. Ademais, os stands das adegas permanecerán abertos durante as 3 xornadas. Tampouco faltará a música con concertos, charangas, DJs e orquestras, como a América de Vigo e a Charleston Big Band. No acto de inauguración da festa, a música correrá a cargo da banda Unión Musical de Meaño. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O Foro do Albariño repetiu éxito en Meis. A cita organizada por Adegas Terra de Asorey e a Universidade de Santiago de Compostela coa colaboración da Asociación Adegas do Salnés e o Consorcio Zona Franca de Vigo abordou durante 2 xornadas o reto da dixitalización do sector vitivinícola dende diferentes eidos. Do que vamos a falar é da profunda transformación que xa se está producindo, pero que sen dúbida terá que producirse máis intensamente nos vindeiros anos. Unha transformación que vai a producirse no que se cultiva, no que se produce e tamén no que se comercializa, non? Estas tres patas son as que fundamentan o programa deste curso de verán, un pouco dando resposta a por que é importante a digitalización ou por que debe producirse a digitalización neste sector. As aplicacións da intelixencia artificial no campo, como mellorar as explotacións vitivinícolas baseándose nos datos, a digitalización no sector vitivinícola en Galicia ou a optimización da xestión no sector grazas á rastrexabilidade digital foron algunhas das palestras tratadas no foro. Temos un desafío moi importante de competitividade, temos un desafío moi importante de sustentabilidade e temos un desafío moi importante de trazabilidade. Posicionarse porque contamos coa presenza, coa axuda e co apoio da Administración, véxase a representación evidente, contamos co apoio daquelas persoas, non, que forman parte, que son actores principais, expertos en tecnoloxía, naquelo que chamamos digitalización, que abrangue un abano moi amplo, no centro a intelixencia artificial. Temos tamén un sector que antes que nada innovador, un sector innovador, un sector que vai por diante, un sector que necesita coñecer, non, cal é o futuro para poder posicionarse do mellor xeito posible ante este reto. Tamén houbo espazo no programa para os exemplos prácticos da digitalización nas adegas ou da aplicación de software móvil para a xestión dos viñedos. Ademais, os asistentes coñeceron as experiencias de outras empresas, como a da conserveira Gealsa ou da marca Corpinant. Vamos a aproveitar esta oportunidade para dar as ferramentas ás adegas para que se poidan fortalecer, para que se poida protexer ao mesmo tempo o medio ambiente, sobre todo para que se poidan satisfacer as expectativas de mercado, un mercado que sabemos que é cada vez máis exixente, que na era da información, entre aspas, o que pide o consumidor, o que pide o demandante, cada vez coñecer máis a esencia, coñecer as raíces, coñecer a historia de todo aquelo, non, que se consume, pero sobre todo o que xira arredor da cultura do viño. A convocatoria reuniu a profesionais do sector, pero tamén estudantes e persoas afeccionadas ao mundo vitivinícola que participaron desta iniciativa que reúne no Salnés a voces relevantes do sector. E o que aprendemos salindo ao mundo é que para estar no mundo hai que facer bo viño e conocer o arte de elaborar, presentalo ben, ser unha empresa honesta e ter valores. E todo isto desde a comarca do Salnés, desde onde se practica unha viticultura social. Estades na comarca máis importante de Galicia en viticultura. Rías Baixas representa máis do 60% do viño e do negocio do viño que hoxe hai en Galicia. E o Salnés representa o 60%, máis do 60% de Rías Baixas. E ademais, aquí se practica unha viticultura social. E me encantaría que despois de día e medio que vamos a estar aquí, que en voso corazón e en vosa cabeza levara esa ilusión de modernizar este sector, de facelo mellor que nós. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. A los franceses les encanta con Poularde de Bresse rôtie à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Zorpec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorbec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra.